E un adestrador o que lle mandamos un abrazo fortísimo a Rafa Sáez, falecemento da súa nai, hoxe era o enterro, e ainda así, onte quixo estar no partido a carón dos seus xogadores. Bueno, pois, un abrazo moi agarimoso, por suposto, de todos os xogadores. Sabes, Rafa Sáez, o que o queremos neste programa foi tamén un dos nosos comentaristas. Bueno, o partido que estivo marcado na primeira metade por esta xogada. E perdoa que te cortei, debutaba Ricardo López como técnico do Racing. Ricardo, primeiro partido, eu non sei, quítome o sombreiro con este gol de Joselu que nos deixou a todos abraiados ali no campo do Bao, incluso os afeccionados do Coruxo se levantaron a aplaudir porque... Tamén están abraiados os enxogueiros, Charlie, con este É o gol. líder neste momento na enquisa, como o mellor gol da xornada, sí. Se están todos quitando o sombreiro a vez, como Gustavo. Sí, queda o arreón final dos do barco, pero sí. Bueno, aquí temos, na segunda parte, a xente di que os derbis son partidos pechados, que non pasan cousas. Por certo, a dicatoria de Rafa Merie de todo o equipo para Rafa Sáez, despois do gol do empate, empata no minuto 54 o Coruxo. Gol, por certo, dun exxogador do Racing de Ferrol. Un minuto máis tarde, fixadevos o que fai Silva, aí na banda, como consegue facer ese caneo, e o que remata é Igón. Aquí podían aparecer as fantasmas no Racing de Ferrol eses partidos nos que xa foron 2, 3 ao longo da primeira volta, nos que comezou gañando e despois acabou perdendo. Pero un minuto máis tarde, vai a pase de Pablo Rey. Ese pase maravilloso. E o gol marcado por Maceira. É dos mellores detalles técnicos da xornada. Que fixo dous, no primeiro gol a Joselu tamén o dá él. Pero que dificilísimo, enviar ese balón e que quede aí. Eso... Que bárbaro. E que pasa nos últimos 10 minutos? Primeiro, esta xogada, o control vaise a Macai e Igón a porta baleira remata fora. E 5 minutos máis tarde, do erro do porteiro do Racing, o erro do porteiro do Coruxo, escorrega o balón nas mans de Alberto, chega ya Joselu, e este onde a pon? Dentro. Un día de cousas raras dos porteiros, Uf. Non sei se viches antes o acontecido no Huesca Oviedo. Sí. Iso foi ben curioso. Sí. Pois aí vimos, Alberto chegou a tocar a pelota, de feito Joselu laiábase e despois acabou celebrando. Minuto 93, ese balón entraba. Ese era un remate impecable de Joselu. Para donde Alberto. E no 95, bola en longo, prolonga Campillo e marca Silva. Isto facía o Cruyff con Alexanco, nunca lle saía, pero si lle saiu a Rafa Sáez. Enviando o central. Así acabou un partido e fixadevos esa celebración de Rafa Sáez despois do 3-3 nun partido, repito, magnífico. É un equipo ademais que sobrevive moito nas situacións límite precisamente porque a fortaleza do grupo humano, a fortaleza do equipo fai de algún xeito compensar os defectos que podamos ter a nivel futbolístico e hoxe, foi unha oportunidade se cabe diferente de amosar esa complicidade, insisto, e a verdade que o menos que podo facer é agradecelo. Me ha gustado cómo han luchado, cómo han movido la pelota, que es lo que he pedido. Hemos tenido ocasiones para matar el partido, pero el fútbol es así. Pero me voy contento por la actitud y el compromiso que han demostrado los jugadores.